tarde, moitísimas grazas por achegarvos a este chamado da Asociación Cultural de Santa Bóveda. Pois é un día moi especial, un día de efemérides, a morte de Uxío Nogueira, pero sobre todo dúas que neste ano teñen, bueno, pues verdadeiramente unha proxección, non? Que foi toda ampla, que fomos capaces e que deberían ter aínda máis e que compre, además, seguir traballando nelas. Unha delas hoxe cumpriría 110 anos, é dicir, naceu o 30 de outubro de 1910, Carballo Calero. Sabedes que este ano dedicamos o Día das Letras a Carballo Calero. Era verdadeiramente unha ansia, un traballo, desde logo, creo que éramos moitas as asociacións culturais, pero de todo tipo, falo do nome da Asociación Cultural de Santa Bóveda, pero tamén de Galiza Cultura, que é a Federación de Asociacións Culturais que preside Pilar García Negro. Levábamos moito tempo dicindo que verdadeiramente era un acto de xustiza que un ano se lle dedicase o Día das Letras a Carballo Calero. Ben, o ano escollido foi este, e foi, bueno, pues con toda a mala sorte. Este non pode ser o ano, ten que ser tamén o ano 2021 para que poidamos volver sobre unha obra que desde logo era amplísima como é a de Carballo Calero. Xunto a iso e o que celebramos hoxe, por iso para nós era importante que hoxe for o día e non nin mañá, nin pasado, nin para a semana que ven, o centenario de nós. Tamén ese 30 de outubro, neste caso de 1920, cando sae a revista Nós. Cando falamos de Nós, falamos, está ocupada. Mira se podes ajudar, se mirar se cambio. Decía cando sale a revista e tamén cando, bueno, pues ese grupo, primeiro Bensan, pero tamén o que logo está aí Castelao e outras figuras básicas, falemos o caso de Ángel Casal como editor, foron capaces verdadeiramente de buscar esas canles de unión, de poñer a cultura galega no mundo, porque buscando esas canles de unión entre a vanguarda europea e a cultura galega. Tres persoas que saben moito, no caso de Victorino Pérez Prieto, el ten moi estudado o que é esa parte máis estética, máis de imaxe, máis plástica do que son as revistas de Nós. Pilar García Negro é unha grande estudosa, tanto de Carballo Calero, inda que hoxe a él se cadra máis de refilón, pero tamén da propia xeración Nós e da revista. E no caso de Felipe Senén, gran coñecedor dese círculo Bensan, gran coñecedor, por exemplo, de Vicente Risco, un dos grandes, que ele é o que dirixe a revista e dos grandes nomes da cultura galega. Simplemente para rematar, non quero máis, e creo que foi posible, o que era, desde logo, un atrevemento que podería parecer, o que querían empezar a facer e o que lograron en tan pouco tempo facer, que creo que nos diría moi ben ler con calma a súa editorial e entenderíamos esa forza que os movía, que é o amor propio, que é a autoestima. E os que se asombren da nosa confianza, da nosa firme ledicia ao principar un traballo rudo, e molles dicir que temos a evidencia de ser os millores, os máis loados, os máis fortes, de que todas as forzas do espírito están connosco, de que imos triunfar por ser nós, por sermos galegos, e por seren o tempo e o mundo os que piden. Moitísimas grazas a vos tres, moitísimas grazas a todos os convidados. Bueno, pois boa tarde. Resulta para min emocionante celebrar a miña querida revista Nós e a miña querida xeración Nós, a que lle dediquei o meu primeiro libro hai xa canto 30 anos, máis, xa me acordo, no 88, pois tamén. Realmente celebralo no seu centenario é para min unha emoción e particularmente emocionante compartilo con estes dous grandes amigos que os que ocupamos tantas cousas. Entón, eu pediu María José que falara especificamente da revista. Despois, quizás, Pilar e Felipe falan da xeración. E falar da revista nun aspecto xeral e nun aspecto particular
do seu aspecto gráfico, particularmente das portadas. Bueno, eu poño un cuarto de hora, non? 12 minutos, dixéramos. Non preguntes máis porque... Entendín, sí, que como empezamos tan tarde. Pois, como sabedes, a xeración Nós, o grupo Nós, tivo a súa visibilidade, sen dúbida, a través da revista Nós. Esa edición facsímile que fixo magnífica a editorial Galaxia, que só ten unha pexa, e eu caí na conta despois, xa hai anos, pero caí na conta. E é que é unha edición facsímile non totalmente facsímile, porque é en branco e negro, e a revista Nós non era en branco e negro. Non era unha revista gráfica, gallega ou tal, con fotos e cousas a cores, pero tivo cor. Entón, de todas maneiras, realmente a edición de Galaxia foi magnífica. Pois, collo unhas palabras do prólogo da publicación de Galaxia. A revista Nós é imprescindível para o coñecemento da cultura galega do século XX e constitúe hoxe unha das publicacións máis estimadas e máis consultadas polos investigadores de etapa fundacional da nosa cultura. Sen dúbida, sen dúbida. Eu poñía no meu artigo de Nós do mércores na miña columna que houve revistas que duraron máis, que fixeron máis cousas, pero a referencia de todo o que representou a cultura galega contemporánea foi sen dúbida Nós. Foi o punto de encontro espello de prestixio dos intelectuais galegos do seu tempo. Esa magnífica caricatura de Siro, pois, pon aí os dous alicerces, Risco e Otero. Otero empezou máis discretamente, non foi propiamente o fundador, pero el e Risco foron, con moito, xa veremos despois máis que ninguén, os que máis colaboracións tiveron na revista. Pero non só eles nela escribiron pensadores, científicos, xornalistas, ensaístas, economistas, curas, poetas, artistas, profesionais. Realmente, calquera que tivera algo que aportar en Galiza desde a súa profesión, pois non sei se supoño que habrá algún artigo de veterinaria tamén. Ese aspecto non se me ocorreu miralo na revista, acórdome agora, pero entonces, coas súas diferencias, e desde logo diferencias políticas enormes, tan fortes que, bueno, acabou en parte por culpa da guerra civil, pero senón iba a ser difícil que duraran porque as posturas políticas se foran diversificando tremendamente. Pero o bon que é que no comento durante anos estaban unidos polo común amor á cultura galega na teima esa de sentar as bases do rexurdimento. Sin unha presunción, estas líneas que leu María Xosé, somos os mellores. E o que tiña conciencia de ser bo, estupendo, que se sume ao noso. O sea, non somos os mellores porque xamos máis que naide, sino que estamos tan convencidos de que o que facemos merece a pena que imos. Entón, nos publicouse ao longo de 15 anos, entre o 13 de outubro de 1920 e o Natal de 1935. E como decimos que morreu no 36? Porque o último número, que era o número de agosto-decembro, fíxose, e por eso temos en edición facsímile, se non se fixeran non íbamos a inventar, pero non chegou a distribuirse. Houve dificultades, non sabemos exactamente o proceso do último número final. Eu, ainda a semana pasada, falaba con Monxardín, oye, pero que foi, como foi este número? Non lo sabemos. Facer fíxose, pero ni siquiera, pois ben Xosé, que era un dos seus colaboradores máis activos, tiña moi claro cal foi o proceso. El digo, o caso é que eu tiña un artigo, e ese artigo ni non impreso. O demais, pero non se distribuiu, e non só non se distribuiu, sino que posiblemente se queimaron os seus exemplares, como afortunadamente, cando se quere acabar con algo, é imposible acabar con ele totalmente. E eu teño presente a Cristiliano durante 1000 anos, fixeron desaparecer os seus escritos, pero 1000 anos despois apareceron os seus escritos. É dicir, a pesar da teima por destruir algo sempre. E afortunadamente o último número de Nós sí que aparece. Entonces foron que dieron, pero en realidade foron 13, porque houve unha pausa moi gorda aí de 2 anos durante a dictadura de Primo de Rivera, entre xullo do 23 e xullo do 24. Entonces se publicaron 144 números, máis de 3000 páxinas, 250 autores. Realmente o volumen é importante. Unhas palabras logo moi rapidamente sobre a imprenta
e a localización da revista. A primeira etapa, Ourense, outubro de 1920, xaneiro de 1923, editada na tipografía de la región, do número 1 ao 15. A segunda etapa, en Pontevedra, edítase no Obradoiro tipográfico de Poza, Covas, está aí con Castelao, entendo que é o do señor do chapeo así máis grande, ao lado de Castelao está disfrutando de casualmente. Desaparece logo de xullo do 23 a xullo do 25 por problemas económicos, falta de suscriptores e, evidentemente, si parou por culpa deso, non volveu a aparecer inmediatamente por culpa da ditadura prima de Rivera. Entonces, a terceira etapa do 25 de xullo do 25 a 1930 reaparece no prelo da Sociedade Lar da Coruña, da man de Ángel Casal e Leandro Carré, aí están os dous, Ángel Casal, que xa a editaría até o remate, e que non puido facer máis números, pois porque o mataron. Sabedes que o mataron a pouco de empezar a guerra, porque encima era alcalde republicano de Compostela. Na cuarta etapa, do 15 de abril do 31 a Natal do 35, no Prelo Editorial Nós, de Ángel Casal, números 88, 140. Entonces, moi rapidamente, dirección e consello de redacción. Director Vicente Risco, director artístico Castelao. Desde o número 21, é dicir, os 20 primeiros números, non aparece el como director artístico, aínda que xa estaba e xa ten algunha colaboración. Gerente administrador, que tivo un papel importantísimo, Arturo Noguerol. Redactor xefe, Xavier Prado, non o destaco porque de Xavier Prado é mellor non falar moito porque acabou peor que Risco. Secretario de redacción, Xulio Gallego, e na redacción estaba Motero Pedrallo, Losada Dieguez, Cabanillas, Huevillas, Deuter Salgado, está aí nun magnífico debuxo de Maside, Alfonso Vázquez Monxardín, e o editor desde 1925 ao 35, Ángel Casal. Colaboradores con máis publicacións. Se houbera máis tempo, era interesante comentar este aspecto. Porque por unha parte están Vicente Risco, con 87 colaboracións e 51 recensións, Otero Pedrallo con 87 colaboracións, as recensións como moitas non aparecen. O que pasa é que as recensións que aparecen sin nomes se lle atribuyen a Risco, por iso lle salen tantas, non? E Fermín Mouzaberi con 70 colaboracións. Estes foron con moito os tres que máis publicacións ten. Ricardo Cabrallo Calero, un rapazolo, como aquel di, tivo 27 colaboracións, é dicir, que é o cuarto dos colaboradores máis nutridos da revista. E a primeira publicación na revista é un poema que se titula Deus e que tiña 18 anos, e as contas que me salen, non? Álvaro de las Casas, 21 colaboración, Castelao, ademais dos debuxos que se repetían moitas veces, non? Capitais e cousas, 20 colaboracións, Xosé Filquera Valverde, 18 colaboracións, Xosé Ramón Fernández Oxea, 17 colaboracións, e outros colaboradores, ata 250 que dan para moitos. Xaquín Lorenzo, Cotanilo Valledor, Aquilina Iglesia Alvariño, Pilar Ponte, Losada Dieguez, Blanco Amor, Paulino Pérez Casado, e polo menos dúas mulleres. Unha que publicou 3 artigos, Francisca Guerrera Garrido e Margot Sponer, que sabe Pilar bastante máis camín dela porque era do eido da filoloxía e a súa única colaboración tuvo que ver con isto. Entón, as portadas deles. Nós tivo diversas portadas ao longo dos seus 15 anos de andaina, todas obra de Castelao, todas. O número 1, o que tedes nas mans, é super sinxelo, unha portada en blanco con recuadriño e con título da revista. Levaba sinxelamente o nome da publicación cun punto e aparte. Ese punto non é un erro nin ten. Nós e punto. Realmente, a carga que ten unha cousa tan sinxela como o nome da revista e con ese. A letra, despois está a letra. A letra era para dar unha charla sobre ela, pero mellor en algunha ocasión. Castelao tentou recrear unha tipografía que a simple vista poidera ser identificada con ela. Para algúns así foi,
E eu recordo que nos meus anos de estudiante, para min, facer un cartel en Galicia era sempre coa letra de Castelao. É dicir, era unha auténtica obsesión, e a veces me decían, e por que pos sempre as mesmas letras? Eu sei por que o fago, e non é original miña que é de Castelao. E daquela, polos anos 60, 70, 80, moitos estábamos por isto, hasta unha pancarta por fora levaba as letras. Castelao xa utilizar esta letra, como sabedes, no logotipo das páxinas galegas do suplemento NOS, del noroeste. Aquí, durante os primeiros números resulta como máis tosca. Por que esta letra? A letra de Castelao, por unha parte, aparece nos linteis do Pórtico da Gloria. Alguna vez, cando vaiades, ou se queredes mirar na casa, isto en internet, que ahora está maravillosamente, a restauración do pórtico, veredes esas letras. Entonces, Castelao dalle un sentido estético, pero ao mesmo tempo cultural e político. É unha relación e xunta o pasado co presente. Porque este tipo de letra medieval é a letra típica do Art Nouveau, máis ou menos, sobre todo os catalanes utilizaban, pero coa particularidade en Castelao de querer vencellala co que é a historia de Galicia. Na primeira páxina levaba tamén unha cabeceira inspirada nos monstros e motivos do Pórtico da Gloria, que sería a mesma ao longo de todo o mundo. É dicir, a cabeceira da revista sempre foi esa. O número 2 incorpora o deseño das primeiras verbas, esta que tedes aí, que é unha muller bicando unha cabeira, con respeto dos mortos, é dicir, o respeto polos nosos devanceiros. Nos vimos ben. O número 3 trae un dibuixo dunha man tanxendo a campá que chama a todos os povos, acción por Galicia. Non é o campanario da iglesia parroquial para chamar a misa, é a chamar a acción, é a campá do rexurdimento. Este era un dibuixo moi querido de Castelao, e o repetiu moitas veces. Se un busca, ve realmente que para Castelao era moi expresivo. Non deixou escrito que o saiba en ningún sitio, isto que acabo de interpretar, pero evidentemente por aí van as cousas. Utilizo na portada da Terra Soballada, de Cabanillas, e utilizo nun volumen de documentos do Partido Galeguista e en outros moitos sitios. Era un dibuixo moi querido. Número 4, primeiro número do novo ano, viña cunha maternidade dos cruceiros tan queridos do Castelao. O número 5 dá para comentar. E durante moito tempo dixen que era unha vide, e comentoume Monxo, digo, pois é un sanguiño. Bueno, pois vos diredes, é unha vide, pois é un sanguiño. Habría que mirar con detalles, e foi, a mí parece non hai unha vide. Pero en calquer caso, asentada nunha cabeira. É dicir, a vida xorda da morte, non? Castelao non facía nada, porque sí, ainda que lle encantaba xogar co debuxo. O deseño foi repetido por Castelao noutras ocasións e particularmente pois para a portada do libro de Vilar Ponte, Os Evanxeos da Risa Absoluta, que non me explico por que lle puxo esa portada para Os Evanxeos da Risa Absoluta, pero bueno, isto tenía yo melhor despois un día comentarlo. O número 6 o deseño era unha cruz de Santiago Apóstolo, posiblemente por sair pouco despois da súa muerte. Evidentemente non é o que vai. O número 7 o deseño é un dolmen, símbolo do pasado celta. Este aparecerá de novo anos despois na portada, que quedaría para sempre. O número 8 repite a portada da cabeira e a vide, o sanguiño. O número 9, que é o primeiro do ano, fixados o tamaño de toda a portada, e todo o diseño é unha fiestra pequeniña cun cativiño que casi non se lle ve. Era para un estudio, a mí me fascina, eu que son dibuixante, pinto tamén, realmente fascina, non? A Castelao tamén lle gustaba porque utilizou máis veces, non? Incluso para un cartel que lea Céltica, non? Está o cativo aí, a ver, imos ver todo iso, non? Bueno, e no número 10, tras 4 meses de silencio, a revista aparece cunha portada completamente nova, a portada coñecida, un luxoso e cuidado deseño de Castelao que se repetiría ao longo dos números até o número 31. E vos diredes, pero non dixemos que era o último número 85 ou 140. Un deseño de estilo modernista pero inspirado en motivos do románico.
iso resulta evidente, verdad? Non fai falta moita análisis para ver. Imaxe de xentes, é dicir, o que introduce aí Castelao, dentro da tosquedade do románico no seu dibuixo, é precisamente xentes galegas, non? É dicir, o home coa brosa, a mulleriña, e, por suposto, os monstruos tan típicos do románico. Realmente resulta un retablo verdadeiramente ambientado. En varios números irá en tinta vermella, que iso é unha cousa que se empezou a poñer últimamente, pero antes eu creo que a maioría da xente que sabía algo de nós non sabía que había portadas en tinta vermella e outras en tinta azul sobre fondo crema, non? 4 anos despois hai un cambio importante no deseño da portada. Puxen do que solo se decatarán os máis aleitos. Esta portada é igual a de antes ou cambia? Xa aparecen as provincias do escudo, verdad? E cambia a árbore polo dolme. Hai máis cambios. Ese sí que outro cambio non que iso. Fixadevos no título. A letra é un pouco diferente e ademais sin punto. Xa non aparece o punto. É dicir, está como asentada a publicación e Castelao xa non necesita poñer e punto, non. O punto xa está, xa poñemos nós. Entón, como veíamos, na parte superior acompañan o cáliz a 7 cruces do escudo de Galicia, árbore vizosa trocada polo dolmen e cambia a letra e o nome desaparece. Cambia un pouquiño, vedes que a tosquedade do comezo que xa fora evoluindo, aquí evolucionou moito máis, ese sí que é un estilo máis modernista, non? A portada anterior, sin embargo, non desaparece. É retomada de novo entre os números 114 e 118. Para volver ao último deseño, entre o 19, o derradeiro número de nós morreu con ela posta como un relicario. Me encanta esta frase de Bunzabrei. Bueno, pois a coñecía portada de nós apareceu tamén en algúns momentos despois en publicacións. Dúas palabras xa para rematar sobre os suplementos de nós, que é algo que moita xente quizás non coñece. Dúas palabras, xa acabo. Os suplementos de nós, que era unha cousiña moi pequena, eu o tamaño real acabo de verlo antes de empezar a conferencia por primeira vez, porque os teño reproducidos na casa, pero se veía que eran ampliados ao tamaño da revista, cando era unha verdadeira folliña volandeira desta para repartir nas feiras. Aí se veía a vontade popular de nós, non só investigadora, non? Foron un total de 47 suplementos entre o 27 e o 33. Nos suplementos foron aparecendo cantigas populares, cantigas colleitas de Figueira, cancioneiro de Bunzabrei, poemas do xa clásico Rosalía, Curros, dos autores modernos como Noriega, Cabanillas, Amaro Carballo, Bunzabrei, Carballo Calero, etc. Apareceron tamén contos e obras de teatro como Mariscal, de Ramón Cabanillas, de Antón Vilarponte, etc. E tamén ensaios breves. É dicir, simplemente dábase unha conferencia para que esa conferencia chegara a moita máis xente e pois se publicaban. Conferencia por Xoan Valles e Pujals, que non sabemos nin quen é, pero moi importante saber que isto foi un dos agasallos de Ángel Casal, porque eran entregados gratuitamente, non só aos suscriptores de nós, sino que repartíanse gratuitamente, como ahora María Xosé tuvo justamente, non? Nós compartía vida cultural e social con outras publicacións galegas, algunhas cos seus mesmos colaboradores, como todas estas, Éltica Alfa. Realmente foi unha época rica e de la que vimos todos nós. Gracias. Nos mellores desexos da actividade para a Agrupación Cultural Alexandre Bóveda, que presidida por María Xosé Bravo está a manter unha vontade de existencia e de persistencia da nosa cultura, que non merecen máis que parabéns, ao igual que a asistencia naturalmente de todas e todos vostedes. 30 de outubro. A data na nosa historia contemporánea ten unha significación absolutamente marcante.
xa foi indicado. En 1910, en Ferrol, nace Ricardo Carballo Calero. Por tanto, estaríamos, ou estamos hoxe, no 110 aniversario do seu nacemento. Xustamente 10 anos máis tarde, en Ourense, nace a revista Nós, como xa tamén xa foi lembrado por María Xosé Bravo e por Vitorino Pérez Prieto, constituíndose xa este nacemento nun fito cuns antecedentes e uns consecuentes de que falaremos brevísimamente da maior importancia. Pasamos agora ao ano 1936. Na madrugada do 30 de outubro é fusilado, é executado, é asasinado Darío Álvarez Limeses, en Tui. Por tanto, movémonos nun período que poderíamos acoutar agora polos nosos intereses históricos ou historiográficos en 2 decenios, en 2 décadas, entre 1916 concretamente en 1936. E son 2 decenios, son 2 décadas absolutamente marcantes, absolutamente relevantes na nosa historia contemporánea. Sabedes xa sobradamente que na primeira das datas que acabo de indicar estamos a falar aquí na Coruña, na cidade da Coruña, da Fundación das Irmandades da Fala, que anos máis tarde tamén aquí na Coruña e como discurso de ingreso na Real Academia Galega, outro veciño desta cidade galego, grande galego, que foi Ramón Vilar Ponte, definiu como a xeración do 16. Tamén poderíamos lembrar como el, para formalizar o seu ingreso nesa institución, na Real Academia Galega, exixiu o uso da lingua galega. E así, efectivamente, o realizou. Decisión e valentía que, con toda probabilidade, está detrás da malleira que elementos falangistas deron nel e que, en definitiva, aceleraron a súa morte temperá en setembro de 1953. Foi el quen cuñou, quen neste seu discurso se referiu directamente á xeración do 16. Podemos discutir moito tempo despois, hoxe mesmo, a pertinencia ou non conceptual e epistemolóxica da xeración, pero o caso é que el realiza un discurso prodixioso, no meu xuízo, ao menos, porque para alén de estar en galego, el está a falar en presente daquela historia que conceptuaba, onde estaban xa todos mortos ou exiliados. Por tanto, aínda que el mencionase, poñamos, Castelao ou o seu propio irmão Antón Vilar Ponte, xa falecera no ano 36, o regime, a ditadura, pouco mal lle podía facer xa por ese feito, e outros exiliados. É un discurso realmente absolutamente revelador. Entón, aí, entre outros moitos documentos de que podemos notar mal, mas aí, nese discurso, achamos xa ingredientes fundamentais para a comprensión nosa, no século XXI, do que foi a revista Nós. Entón, a revista Nós, como a nosa terra, como as coleccións populares Lar Céltiga, como o afán enorme por elevar o galego ás táboas do teatro, como outras moitas iniciativas culturais, son fillas, todas elas, desta xeración. E fillas, conceptualmente, non só do espírito inaugural de Antón e de Ramón Vilar Ponte aquí nesta cidade e despois propagado, claro está, a toda a nación, senón do que en Lugo, no mes de novembro do ano 18, subliñaron
no capítulo correspondente do manifesto dirixido ao pobo galego, coa expresión tan coñecida de defenderen e proclamaren a soberanía estética da nazón galega. Cando eles falan, por tanto, de europeísmo ou de dirixírense a Europa, moita atención, non é ese espírito intercambiável polo que hoxe entendemos por europeísmo, ou moito menos por cosmopolitismo en absoluto, senón o que Carballo Calero, no seu momento, interpretou absolutamente con toda a corrupción, que está na base da definición galiza célula de universalidade tamén, que todas e todos coñecemos e que é moi repetida. En primeiro lugar, hai unha declaración antilocalista. Antilocalista. Galiza non é a colección, a soma das súas provincias, nen dos seus concellos. Galiza é unha unidade rubricada por ese rotundo pronome de cuarta persoa, nos, que é exactamente o mesmo, ou moi parecido, ao que en Irlanda, comentaba con Felipe Senán antes deste acto, permite a fundación do Sinn Féin. Sinn Féin é nos sós, naturalmente, a respeito do Reino Unido, claro está. É ese tipo de proclamación rotunda de identidade. Claro, dese colectivo cabe xa unilo á existencia do pobo galego, que non está debidamente subliñada nese manifesto que citei de Lugo, de 1918. E todo este esforzo, toda esta perseveranza, con independencia das formas que adoptase o regime español, a política española, porque estamos nos derradeiros anos da restauración, cunha carga vírica de corrupción enorme, estamos na solución militar xa da ditadura primo-riverista, estamos na dita blanda dos xenerais Berenguer e Aznar, estamos na República e até, efectivamente, o desenlace abrupto, ou mellor dito, o hiato brutal imposto pola Guerra Civil e polo seu desenlace. Quero por aquí chegar a sentar unha conclusión perfeitamente documentable. A nosa nación, a nosa patria, Galiza, os mellores froitos que deu de si, as mellores roladas ou camadas de artistas, de escritores, de intelectuais no sentido amplo do termo, foi mesmamente cando a simbiose cultura política, patriótica, funcionou debidamente. Entón, isto coido que é un sinal ou un documento de identidade, por así dizer, unha cédula de identidade, que verificamos no século XIX e perfectamente tamén no século XX. E xa brevemente voume referir a unha intersección feliz na revista Nós, desde os case que a súa arribada como estudante a Santiago de Compostela, Ricardo Carballo Calero vai colaborar. A primeira entrega desta colaboración é un poema, Deus, que xa foi mencionado por Vitorino Pérez Prieto, coincide plenamente con ser membro activo do Seminario de Estudos Galegos, de que será secretario de Actas e máis tarde secretario xeral. Se o expresamos en palabras do profesor Beramendi con Carballo Calero, estamos perante un nacionalista nativo, é dizer,
vinculado políticamente e por sempre a ese magisterio, a ese discipulado, a ese convivio cos grandes do grupo Nós, que son os nomes que xa coñecemos, Vicente Risco, Otero Pedrallo, Castelao, Cuevillas, pero a outra novidade é que é unha especie xa, a revista Nós para Carballo Calero, unha especie de cruxol de toda a súa actividade futura. Vitorino falaba de 27 entregas. Eu revisei, o cal non quero dicer que este no certo, pero en fin, exhaustivamente, sen me fiar dos inventarios de Martiño Montero Santalla ou de Xosé Luis Rodríguez, quero dicir, quixen eu compor o meu pola miña conta, e as colaboracións que rexistei son exactamente 32, porque hai algunhas, non hai agora tempo en absoluto para tratar de demostrarlo, hai algunhas que incorporo, que agrego, e algunha da que prescindo e que atribuo a Risco. Risco é moi bon crítico literario e en algunhas ocasións asina, e noutras moitas non asina, pero podemos estilísticamente probar que é claramente el o autor. Entón, por que digo o cruxol onde o futuro Carballo Calero xa existe aquí? O que acontece que nos admira a súa precocidade, o seu rigor, a súa seriedade, sendo un rapaz, un mozo, tan novo. Pois porque hai literatura de creación, poesía, en concreto, máis hai logo todo un capítulo do seu futuro labor científico, como crítico da literatura, como estudioso da mesma, como autor de reflexións moi agudas, por certo, de outros autores. Entón, aí temos xa como in media res, no medio e medio, por tanto, do feito, ele está a falar da xeración de Risco, por exemplo, como vela armas poéticas, tendo xa un dominio realmente admirável da retórica e da moda poética da altura, mais un alento poético xa absolutamente individual e intransferible. Estamos no tempo dos ecos do modernismo, mas estamos no tempo xa do creacionismo, do ilozoísmo, do mesmamente de ecos, ainda igual que do modernismo, do simbolismo. El ten un manexo realmente prodigioso nesta retórica poética, mais hai xa unha ollada que a identificaremos máis tarde como netamente súa. E por que digo máis tarde? Porque este Carballo Calero que coñecemos, naturalmente é posterior no noso coñecemento ao que cronolóxicamente vai continuar na súa madurez e nos derradeiros anos de vida, como acontece sempre. Quer dizer, nós coñecemos antes de Rosalía de Castro Cantares Galegos e Follas Novas, moito antes de coñecer a Flor ou a mi madre. O que acontece é que isto que nos facilita é, e con Carballo Calero exactamente o mesmo, o que nos facilita é unha leitura, como xa temos unha habituación de leitura posterior, cando lemos todas as colaboracións de Nós, xa detectamos esa pegada clara do futuro estudioso, do futuro erudito, do futuro historiador da literatura, etc. De modo de maneira que temos aí esa intersección da que falo e nas circunstancias máis duras da súa vida, guerra civil e cárcere, consello de guerra e cárcere posterior, eu manteño tamén o defendo a tese de que isto, esta orixe, estes comezos, esta primeira decidida incursión na cultura galega, na lingua galega, na política galega, no nacionalismo galego, sen eufemismos, no nacionalismo galego, que todo isto foi para el, durante un tempo, o seu talismán, é dizer, o seu apoio absolutamente indestructible. O seu arquivo foi saqueado, con todo o que isto significa, as posibilidades de publicación nos anos 40
nulas, mais ese compromiso tácito que el asina para se vincular de por vida á defensa da súa nación e a edificación da súa cultura, ese permaneceu, ficou absolutamente indemne. E como moi ben dicía Vitorino e tamén Mario Segurado, todas e todos nós provimos efectivamente de aí. O lóxico é non só que nos alimentemos dos seus exemplos, sino, en primeira instancia, que coñezamos un labor riquísimo, fecundísimo, como brillou dese xeito nese período, no primeiro terzo do século XX, a que nos referimos. E obrigada a todas e todos. Como que escuchamos aquí, que veñen de aquel remol de estrelecer. É gusto de ser práctico. Como está ese remol de estrelecer? A obra de Isá Díaz Pardo, tantas cousas que naceron desa idea, o Museo Carlos Maside, a imaxe, a arte, que fundamentalmente entra na cultura. As formas comunican, se comunican son un idioma, se son un idioma teñen patria. As formas de Galicia inspiradas no espírito, e isto sona como un humanismo decadente, desfasado. Pois a palabra que máis se menciona na xeración nós é a de espírito. E aqueles diálogos e aquelas cartas que eu teño, que a veces poño xa, sinto a necesidade de poñerlas en momentos moi difíciles da soedade de don Ramón Otero Pedrallo, naquel Ourense, acompañado dunha figura que temos que recordar, que era Antón da Ponte. Acordaste de Antón da Ponte? Era quen o levaba e quen o traía. Había movimentos de vanguardia naquela época e don Ramón resultaba un pouco carca. Eso escoitei no eu. E pegábase don Ramón a Ogando Vázquez, que lle daba medalla de Esteruelas, de Alfonso X o Sabio, E don Ramón saía, por favor, velen polo latín, que se borra o latín. Estaba dicindo moitas cousas, que se borran tantas cousas. E dicíame don Ramón, mociño novo, usted que ten o futuro de diante, desconfíe do nivel de vida. Os problemas económicos, seino de memoria, sempre poden ser resoltos. Madure o nivel de espírito, que vai ser o que lle vai facer aturar a soedade e a morte, e sobrelevar o feiticeiro peligro de ser galego dos voses xenerosos. Poño moitas veces esa carta, porque digo eu, que esta carta debían de conocer verdadeiramente moita xente. E dime, eu nada máis son unha ponte que ven de Castelao, porque eu falaba de Castelao, hasta vostedes os mociños, de que os vellos, poucos quedan agás de min, esperamos moito. Esta é unha carta pouco antes de morrer, no ano 75, entre varias outras que, pero sempre o espírito. Ese remol de Isá Díaz Pardo que se perde, con aquel IGI, Instituto Galego de Información, acumulando memoria, a palabra memoria histórica, que le entrego ao Partido Comunista e outros, é Isá Díaz Pardo, O Instituto Parga Pondal, como están esas cousas, O IGI, o Instituto Galego de Información, unha idea que ven de nós ter medios para, indudablemente, ser internacionais, Entonces, pois, eu digo o que non sabemos porque se perderon moitas pezas do crebatestas. E ese crebatestas, o home das ideas, o motor, era Risco. E, efectivamente, as cousas son a según, como dicía el, os condicionamentos duros da guerra, de ver que che matan como mataron a quen creou esa ideoloxía da teoría do nacionalismo galego, Arturo Noguerol. Arturo Noguerol, unha figura importante. Aquel home inocente de Rosario, de Novena, que en realidad foi o que creou o imaginario, a escenografía do galeguismo, que se chamaba Camilo Díaz Baliño, que lle cortaron as maus e que o acribillaron. E isto está empezando a saber ahora, porque saben informes secretos e outras cosas. Tamén de Risco, hai que vigilalo, E ver que a Ángel Casal, a imprenta de aquelo para difundir a cultura galega, e indudablemente, pois tamén
pasa o que pasa con Ánxelo Casal, é con Bóveda, non? Economía do nacionalismo, íntimo amigo de Vicente Risco. O que era naquela e o que foi despois, que Castelao sabedes que dixo, cando Risco era algo, non? Pero logo tamén dixo, se eu me tomara con Risco, pegaba unha labazada, cuspíalle un ollo, tiraba o chao, pero inmediatamente ergueríao, daríalle unha aperta e un bico, non? Claro, a ver esas cousas, o medo. Eran católicos profundamente de Rosario, e eu conocín a moitos daquela dereita galeguista que tamén foron a Guerra Civil, e hai un libro terrible de Alonso Montero, que é os intelectuales galegos na Guerra Civil, que van gustando cando puxeron un crucifixo, cando dixeron co caudillo, pois que tal, bueno, a mellor non tiña máis remedio. Servidor, que viviu eso e o remol de estremecer que quedou aí, en Ourense, viu como Vicente Risco, pouco antes de morrer no ano 62, no meu Carballiño, ali estaban todas as forzas vivas, presentado por un seu amigo que ten moita correspondencia, que era Chamoso Lamas, con quen traballei eu, non? Ao final, todos se ergueron a mão e cantaron o cara ao sol. Eu vin aquel home chuchado, caladiño, aguantando tantas cousas, non? En silencio, e vin como se xuntaban en un Ourense bastante tolerante naquela época, este individuo que foi educado en colexios menores e colexios maiores, cando era xefe de sindicatos en Ourense, unha persona que vive con casi 100 anos, que está moi ben, que se chamaba José Manuel Liaño, non? Ali estaban, eu digo a José Manuel, na residencia que estábamos Cardó, empleaches a todos os comunistas que había naquela época, os artistiñas que viñan de Risco. Bueno, pois naquela época, Xaime Quesada, Virxilio, o Corcheiro, amigo de Manuel María, que era unha revista terrible, estaban na residencia. E era curioso, non? Bueno, pois neses momentos vimos o que se desfixo nos anos 90, o famoso Voltaire, que era o Tucho, Barco Tucho, unha taberna literaria, unha cova céltica, para falar en galego, e ali hasta os anos 70 xuntabas a xente, falaba, e había certo consentimento. En aquelas paredes había uns textos sobre artistas, había poemas de Arturo Baltar, e había este de Vicente Risco, que di: Vicente Risco, amigo, mestre ergueita pura chama, nas orelas do mar dos nosos destinos, lampada mantida co óleo de unha alma e alborada de lembranzas con nós, cos que han vir que a Galiza alumeando os seus vieiros, sempre, sempre, sempre. Que está dicindo? O que dixo sempre Don Ramón, que Risco realmente era o home das grandes ideas, o que traballa por sermos internacionais. Pero, claro, aquí queimaron as cousas, e aínda hai moitos receos, pero quedan por outras partes. Vayamos e non estemos mancos a esa outra parte que é a Galiza placarense. Ali hai un libro que é Portugal no Merqueiro de Francia, de Phileas Levesque. Pois leemos a revista Nós, e aí aparece Phileas Levesque por todas partes, non? Phileas Levesque ten unha fundación en Beauvoir que é a Picardía, ao lado da Bretaña, e era o gran druida dos celtas galos, non? Que oficiaba esas cousas que tamén oficiaba nas xeiras do Seminario de Estudios Galegos Vicente Risco, non? Como gran druida que quería ser dos galaicos, non? E Phileas Levesque, pois fala, aquí eu teño marcado, das relacións do grupo Nós, precisamente con Sinn Féin de Irlanda, porque realmente o renacemento celta irlandés foi o espello de moitos nacionalismos que se inspiraban no nordismo, no mediterranismo, no celtismo e no germanismo, todos misturados de cultura de orixe donde radica a originalidade. A arqueoloxía, que é cultura que non é apta para todos os mundos, como meter na revista Joyce. A cultura é minoritaria, é de élites, non?
individualistas, tamén eran individualistas. Isto as súas filosofías. Galicia, célula de universalidade. Da particularidade nace a universalidade. Desde calquer ángulo pódese conservar, pódese observar a armonía do universo. Sálvate ti e salvas os demais. Tamén non se nos vale esa cousa de educación, senón efectivamente hai unha dictadura, non? Bueno, pois esa filosofía de Risco, que o Egnosis e Autón que está no templo de Apolo en Delfos, ali grabado. Conócete a ti mismo para coñecer os demais. Ese é un principio filosófico de nós, que está a filosofía. Está a filosofía de Schopenhauer, de Nietzsche, todo ese mundo ario, celta, oriental. O espello de Irlanda. E dentro do espello de Irlanda, unha figura importante, casi unha vida en paralelo, con Risco, que é William Butler Yeats, ¿no? Yeats, que escribe, e aquí tamén nos trae Espírito Santo. Por que eles abren a revista Nós no día de santos e difuntos, que agora colonízase de Halloween ou dun cientismo samaín? O primeiro que emplea a palabra reunión samaín é Yeats. Pero aquí facemos máis cultura irlandesa, máis música irlandesa que a nosa, mentre matamos o tempo das grandes fogueiras, que é precisamente o tempo de magostos, non? Bueno, Yeats é as súas mitoloxías, o crepúsculo do mundo celta, é algo que se fundamenta puramente, pois moitas doutrinas, o mediterranismo, o xermanismo, ese máis cargado, e de racismo. A idea da raza, indudablemente, está en todo. Cos seus pecados. Risco fala de endogamia. Pero, por favor, collamos as teorías de Risco e falamos dunha vez unha historia humanista desde un principio. Nunca explotación dun home por outro ser, nunca explotación dun ser humano por outro ser humano. E caerán moitas cousas. Se non o Espírito Santo fará o que está facendo ahora, tirando a Colón, tirando a outra. Houve moitos errores cometidos por uns e por outros. Mismo Risco chamáballe filisteos. O que pasa hoxe é que a idea de cultura como de consumo. A cultura é o que levamos postos. Tradicións, innovacións, personalismo e relacións con outros povos. A cultura non é unha mercancía. E Risco chamáballe filisteos. Mal, estáis chamando palestinos, pois que os filisteos somos palestinos. E efectivamente, aí había unha cousa. Hai un libro que debedes de conocer, que secuestrou a Xunta de Galicia, publicou uno, que tiña Alfonso Monjardín. Aquí vai dicir unha cousa, o vello, que eu conocí no Carballiño. Conocí no Carballiño, porque a nai, Emilia Blanco, a nai dos Pepelino, e todos, pois eran do Carballiño. E Risco diulle para que guardara a orden dos cabaleiros do Santo Grial, donde fala dos símbolos de Galicia. O Grial, a estrela blanca, que significa estrela blanca, que significa o Grial, o mundo céltico, cristianizado, logo co cáliz de Cristo e todo o demais. E sobre eles, o que aparece na revista, que é a pomba, que non che quepa duda, Victorino, que detrás desas ilustracións, indudablemente está Risco. Porque tamén hai outras ilustracións de Camilo Díaz Baliño, sempre facendo pórtico. O pórtico do gran precursor, que era Murguía, pero que era Diriceto. O pórtico de Gael, que era altar, que era pórtico, que era dolmen, que era o tridito. E quizá Díaz Pardo, xugando co simbolismo, igual que o día que nos trae aquí, que é o día de difuntos, das sementes, da castaña, da cabaza, non? Pois quizá onde logotipo en Sargadelos, en Madalena, e os trilitos que monta no campo da Rata, e incluso no Parlamento de Galicia, sobre aquel repostero que hai bordado, vai ele pon o símbolo de nós e de seu pai, que é o trilito, con caracoles que andan o sol que máis quenta debaixo, non? Bueno, e logo gavioitas que se van e que se van, non? Ui, a típica retranca, pero a típica retranca de nós.
Pois repito, por unha banda, Utrecht Yeats, o renacemento celta, cargado de esas orixes de culturas orientales. Yeats tuvo unha gran amistad con Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore identificouse con Irlanda e fixo letras casi de bardo, non, cantando as penas do povo, a saudade, a interacción paisaxe-paisanaxe, non? Entonces, pois, ese mundo oriental está moi permanente en todos estes elementos, non? Pero Contrapelo e outra figura que influye enormemente é Carl Huysmans, que escribe a reburs, a Contrapelo, que escribe en Egoísta con Ezra Pound, con D'Annunzio, moitos deles, como D'Annunzio, e incluso marxistas, que Risco, que era un home moi novedoso, moi avanzado, encantaban os futuristas, Marinetti, Boccioni, Carrà. Pois eso de ser diferente, ser existente, está dentro desta liña dos Contrapelo, dos arreburos, non? Que eles din. O que indudablemente pasa aqueles rapaces novos que logo, como Cebreiro, Manuel Antonio, que farán o manifesto máis alá. E este manifesto máis alá ten unha parte que é o individualismo. Consagremos a individualidade ata o extremo de desexar que a definición de cada un de nós sexa unha verba, o seu propio nome. Claro, a universalidade está feita tamén da particularidade. Sabedes que o manifesto máis alá, hasta a Lousada Diegues criticado. Ben, pois aquí temos unhas canles e a última está aí, dentro desa liña, donde están os contrapelos, que buscan a identidade da orixe como parte da súa originalidade, que é o gran Teixeira de Pascuais, a arte de ser portugués. Bueno, pois as ideas de Risco en realidade son as da arte de ser portugués, e a arte de ser portugués fundamentalmente é o idioma, é o que marca unha nación. As irmandades da fala que chocaron enormemente ao principio, e Risco creou un mundo de paz. Logo naceu a ING, que era a Irmandade Nacionalista Galega, que era un frente cultural, non? Que renova as ideas de unha cultura máis alá precisamente do esperpento, que hoxe hai tantos esperpentos efectos con unha causa política que é a aculturación. Estos samaíns, estos botellós, que acaban con nosas festas e con nosas religións, están aí. Non se critican, pois, estas ideas. Bueno, pois aquí temos unhas pautas para entrar nesa universalidade da gran revista Nós. E a raíz dela, como dixo moi ben Vitorino, foi saindo Ronsel, foi saindo Alfar, pero nunca superaron esa gran calidad literaria que foi innovadora naquele momento no Estado. Aparece por primeira vez Rabindranath Tagore, aí nesas, aparece Joyce, pero quen leu Ulises de Joyce? É apto para todos os públicos, pero os temas arqueolóxicos de Cuevillas, Cuevillas, Cuevillas son palabras maiores, como nos metamos a ver aí o que hai de raza e de tal, porque ele era puramente ario, e hai moitos libros, pero, cuidado, non confundamos o mundo panceltista cultural frente ao mundo nazi germánico ario xa racista. E aí hai divisións, os panceltistas galeguistas e logo despois os realmente de rama puramente aria do Instituto Arqueolóxico Alemán, con unha rama que era a ENNBER. Era puramente ario, guiados por Santa Olalla, donde veu Hitler hasta mirando onde estaba o Santo Grial, e onde se sumaron algúns arqueólogos esos que logo eu tamén vivín por esos menores e maiores, e que hasta nos diron clase e dicían que nada máis había dos tipos de celtas, o celta de Vigo e os cigarrillos celtas, non? Os cigarrillos celtas. Bueno, en fin, de todas formas, aínda hai moito que revisar, están aparecendo cousas. A min encanta o traballo que ten a Fundación Risco, o que está rescatando, e o medo que tuvo que pasar este señor, que foi o gran ideólogo
do nacionalismo por escrito e quen o internacionalizou, non? Entón, a mí gustaría ir a esta fundación de Beauvais, que está lá na Picardía, a falar con os que levan a Casa de Filias de Vespi, porque en internet pois topas esas relacións, que as de Teixeira de Pascuais en Amarante, pois xa hai esas relacións. Huismans e Remuls foi importantísimo, unha figura importante, e despois hasta mantuvo relación as figuras de Robert e Sonia Delaunay, que durante a Segunda Guerra Mundial estuveron nas tertulias de grandes pintores revolucionarios, como sabedes. Ou sea, que estéticamente Risco iba moito máis alá, pero con diferencia, porque era un chapón de Ateneo e de todo eso, que o propio Castelao. Castelao, ao final, no ano 37, as mocedades galeguistas dan un discurso que está por escrito. E di, renego dos símbolos da Igrexa sacrílega, aquela do Papa Pío XII que bendixo a Santa Cruzada. E entonces puxo a fouciña, a estrela roxa e o logotipo antes mortos que escravos. E aí, efectivamente, hai unha ruptura. Don Ramón quedou calado, pero viví con Don Ramón. Eran irmãos, con Risco eran irmãos. Viviron no mismo piso, naceron na mesma casa. E, por favor, ese remol de Estrelecer, que está totalmente esbarrelado, pois a casa de Ramón Otero Pedal e Vicente Risco en Orense, si destruíron o Voltaire, estuve en venta hasta fai un ano e comprou unha Camilo Valdeorras por amor a patria. E Baltar e todos esos montan un museo do coche de Reverté e estes días do centenario da revista Nos teñen unha gran exposición do Rolling Stone. E cando monta a Xunta de Galicia esa exposición de Nos a Nos. O Nos da hora, ese remol de Isá Díaz Pardo, de un Camilo Díaz Valiño por estudiar, que é realmente o gran pintor modernista. Eu creo que o creador, polo que me dixo o vello Sexto, que Sexto fixo esas letras, explicoume, claro, responde ao gótico galego, que está inspirado nas laudas dos Andrade, de Betanzos, no que ti dis do Pórtico de Gloria, en época de florecer de Compostela, como unha gran Atenas, como unha gran Acrópole, non? Bueno, pois, xa digo, aí hai moito sobre o que traballar, e quizá co tempo, na medida que vayamos entrando na democracia, que creo que ainda queda moito, e se destapen cousas, pois irase sabendo moito. Pero eu, se antes era Ramón Otero Pedrallano, que o sigo sendo, ora síntome moi de Vicente Risco. Pois moitas grazas.